Paséis tantas veces por aquí y nunca vos vira. Estamos a facer un inventario minucioso, como o herbario dunha constelación impredecible. Están primeiro os lirios, adobío de estrelas precipitadas, as dalias e os crisantemos. Hai que contar as papoulas porque tamén o merecen as flores tímidas e miúdas. A da figueira é unha flor subliminar. As máis librescas de todas, as inflorescencias en capítulo. A orquídea é claramente unha flor psicalíptica, imítase demais, non sigo por aí. O hibisco enche de antollos e proverbios a tarde. Hortensias, contádeme canto de feliz fun aquí. Están os iris, a lavanda, a chamada rosa de té. E logo está a magnolia que, como seu nome indica, en tempos debeu de dar emblema a algún tipo de soberanía mongol. Calas, anemones, o aguerrido síntoma do rododendro. Despois están outros prodixios rexistrables en latitudes afastadas, como a indicible flor do chilamate, que se sente pero non se ve, como a ese fondo amor que sobe como un bramido dende os xeonllos. Hai ambroiños de río, rosas chinesas, dentes de león. Temos tamén cosmos e azar e pensamentos, pero esas son xa flores máis conceptuais. A pasiflora é como o trono dunha resposta, o baldaquino dunha consideración. Hai flores que levan para sempre o nome do primeiro ollo que as viu. Lilas, caléndulas, carabeliñas. Non podo esquecer as mimosas, enxame de diminutas advertencias, nin as miñas absolutas consentidas, fragor indecente das bugambilias. Pero xa vos decía, non sei, é curioso, pasei tantas veces por aquí e non vos vira nunca.